Vamos ao Xénese, capítulo 1, versículo 26. Despois dixo Deus, fagamos o home á nosa imaxe e á nosa semellanza. Noutras igrexas, insisten en que hai un só Deus que creou a humanidade, pero aquí, Deus é chamado nós. A palabra nós úsase como unha expresión en plural. Polo tanto, non significa isto que Deus que creou a humanidade non é singular. Deus dixo, fagamos o home. Este versículo exprésase do mesmo xeito en todas as linguas nas que está escrita a Biblia. Mesmo na Biblia hebrea, que se considera a Biblia original, Deus non se describe en singular senón en plural como Elohim. Versículo 27. E creou Deus o home á súa imaxe, creouno á imaxe de Deus, creouno varón e femia. O varón e a femia foron creados á imaxe de Deus, quen dixo, nós. Os varóns foron creados á imaxe masculina de Deus, e as femias foron creadas á imaxe feminina de Deus. Chamamos ao Deus que ten unha imaxe masculine, Deus Pai. Entón, como deberíamos chamar á imaxe feminina de Deus? Deus Nai. Por iso, di en Gálatas, capítulo 4, versículo 26. En cambio a Xerusalén de arriba é libre. Esta é a nosa nai. Tamén di, así que, irmáns, nós non somos fillos da escrava, senón, de quen somos fillos da libre. A través destes versículos, podemos ver claramente quen máis está alí, ademais de Deus Pai. Debemos crer que Deus Nai tamén existe. Esta é a vontade de Deus, da que dan testemuño todos os profetas ao longo da Biblia. Nunca debemos esquecer que Deus nos fixo saber que existe Deus Nai así como Deus Pai. A quen recoñecerá Deus seguramente como fillos da promesa? A graza de ser recoñecidos como fillos da promesa só se lles dará a aqueles que teñan fe en Deus Nai. Non se nos revela isto tamén ao final da Biblia. Vexamos Apocalipse, capítulo 22, versículo 17. O Espírito e a esposa din. Como ben sabes, o Espírito representa a imaxe masculina de Deus, é dicir, Deus Pai. A esposa do noso Pai é a nosa nai. Deus Pai e Deus Nai din, o Espírito e a esposa din, ven. Quen escoita, que diga, ven. Quen teña sede, que veña, o que queira, que colla de balde auga da vida. Só Deus Pai e Deus Nai gobernan os asuntos da vida. E ninguén senón Deus pode darlle á humanidade o agasallo gratuito da auga da vida. Non obstante, cando observamos o último capítulo do libro da Apocalipse, que está ao final dos 66 libros da Biblia, quen aparecerá? Dice que a humanidade debe vir ao Espírito e á esposa, é dicir, a Deus Pai e a Deus Nai. O Espírito e a esposa proclamaron claramente que se a humanidade realmente quere ir ao reino dos ceos, debe ter fe en Deus Nai. Moitas grazas.